Moi boas, estamos a 11 de outubro, penúltimo día das festas de San Froilán en Lugo, cun tempo esplendoroso, e aproveitei que son amigo de Guido para dicirlle que me conte como están sendo as festas este ano por aquí. Hola, Guido. Hola, Xavier, e hola a toda a túa comunidade de YouTube, das túas redes. A verdade é que San Froilán, como sempre, é unha maravilla. Eu xa sabes que son un gran fan das festas do San Froilán, das nosas festas. Este ano cadrou ademais un tempo boísimo, grupos galegos de máxima calidade, grupos de fora de máxima calidade, as rúas cheas de xente, todo un éxito. Como sempre digo, o San Froilán sempre unha festa de gran éxito. Eu cumprín 40 anos este ano, xa van 4 décadas desfrutando do San Froilán, sempre triunfa. Hoxe en día estou moi contento porque hai moitos grupos tradicionais por toda a cidade, de música galega. É un encontro popular, cultural, galego máximo, digamos. Eu creo que poucos encontros como este ou ningún pode haber. Como lucense, orgullosísimo do San Froilán, é unha maravilla. Pois eu agora pasearei polo Feiral, creo que ás 6 hai unha actuación na Praza de Santo Domingo que quero ver, e xa che contarei, Guido, pero ten boa pinta a cidade hoxe. Sí, eu creo que sí. De feito, esquecín dicirche co tema dos grupos do San Froilán, por exemplo, Lía Cali, que estivemos onte, un concertazo dun artista que eu non coñecía, encantoume. O San Froilán tamén unha oportunidade de descubrir tanto grupos galegos como grupos de fora. O dito, moitos xa son grupos que un coñece, pero cada ano tamén descubrimos grupos novos. Eu creo que nese sentido a aposta é moi boa. Recomendar sempre vir ao San Froilán. Ainda nos queda o Domingo das Mozas mañá, así que xa sabedes, a encher Lugo. Xa sabedes, moitas grazas, Guido. Gracias, Xavier.